Mayeli, que nome máis bonito. Moitas gracias. Suéname a, non sei, a un nombre de un país exótico. No, es una palabra en un idioma de Oaxaca que quiere decir te amo o más preciado. Sí, os meus pais querenme moito. Mira, escoitándote fai uns días me chamou a atención porque tú ves de América, ves de México, ves de un sitio onde a minería pretende ter xa non licencia de corso, senón de pirata arrasar e agora chegas aquí e eu te miro, digo, esta muller recorre medio mundo 10.000 kilómetros e ven outra vez a ser activista en contra unha mina como eres en América. E digo, que é unha mina? Tú que a viaches máis de cerca. A mina é un método extractivo de minerais que sempre ven acompañado de expolio da terra, de despojo e polución da auga e da terra. E eso no continente americano coñecemos moi ben porque dende fai 500 anos que estamos loitando contra a mineración, porque dende a nosa visión do mundo a terra é a nai, é sacra. Entón ti non podes chegar e facer un burato e levarte todo o que podas en deixar só contaminación. Deixar un burato. É un burato enorme, un burato de kilómetros de profundidade e de amplitude. E despois de eso, claro, os povos que já viviron estas experiencias, o único que teñen é marchar e ir a outros sitios a prestar seu corpo para ser explotados, porque já non teñen o máis importante que temos os seres humanos para a existencia, é a terra, é a auga. A mí recórdame unha cousa, en Doade, de Arí, toda esta comarca houve minería nos anos 30 hasta os 50 e non quedou nada de riqueza nas aldeas. A xente tuvo que emigrar de todo eso que se suponía que iba a ser a panacea, a fortuna, non sei que, o único que quedaron foron buratos no monte e emigración masiva e eu solamente ven da historia reciente, de fai prácticamente 4 días volven a caer no mismo, a ofrecernos de que isto vai ser. Sí. Eu, pa min, o meu entender. Non han cambiado de discurso todavía. Eu creo que isto vai ser miseria, pobreza, arramblar con todo e ver o coxe. É unha terra rica, verdad? Pois, ver buratos, escombreras. É algo moi importante desta mina, particularmente da mina de Doade, que unha mina de litio que nestos momentos estáse usando para a industria armamentística. Como as que houve fai anos, que se sacaba tamén Wolfram para matar. Daqui salíase a enorme cantidade de bombas que se dispararon en Europa, gran parte delas salían dos galegos. Dicen, leía eu nun artículo, que a Guerra Mundial durou 3 anos máis porque Galicia metía Wolfram ao mercado mundial. Eso é algo... Repítese a historia e eso é o que estamos a deter neste momento. Por eso non queremos que abran esta mina, non queremos que nos desplacen deste territorio tan sagrado, tan precioso que temos aquí, e non queremos que esta terra contribúa a matar nenos e mulleres e homes noutros países, noutros continentes. E non lo vamos a permitir. No. Eu se fixe un montón de kilómetros para vir aquí, e se mañá hai que vir aquí para reafirmar, para facer bulto, porque e ao mellor a expresión vai ser dura, pero duro tamén é o que pretenden facer. Si hoxe joden os de aquí, mañán vai me tocar a mí. Hai portas que non se deben de abrir. E esta é unha porta moi peligrosa, porque se todos minerales, estos que chaman agora minerales raros, que en Galicia hai un montón, resulta que nos vamos a topar en Galicia con a volta de anos que non queda ni unha sola montaña, vai ser unha llanura
é unha escombrera. É auga, porque a auga son as venas da terra. Claro, E a auga, se ti agora tiras algo a un río, vai terminar no outro lado, vai terminar no mar. O sea, está todo conectado. Eso é como cando decimos, o outro día había un documental dos plásticos, un plástico que botese aquí vai se convertir en un montón de partículas pequenas que vai comelo un peixe no Pacífico e vai chegar de volta. No, e ya o temos nós na nosa sangre. Ya descubrieron que de feito hai microplásticos na leite materna. Hasta no cerebro, parece ser. Bueno, vamos a pelear. Moitas Que gracias. os galegos non merecemos perder tantas cousas. No. Ninguén Vale. merece. Gracias. Gracias. A ver,